poema chove nos versos. Voulle dedicar todo o recital, bueno, a mitad de Chisco e a mitad de Raquel Pazos, que é unha persoa que eu teño moito cariño e que tiven a sorte de darlle clase. Bueno, comezamos. Pensade que vai fundamentalmente para os nenos e para a xente. Pasaron os cabalos da noite mentras dormía e soñaba cos seus rinchos, fora chovía. Por montarme no seu lombo eu debecía, mais pasaron desbocados, quen o diría? Xa estarán polo amencer, preto do día, e fiquei só, e fiquei sen os seus folgos, sen alegría. Pasaron os cabalos da noite mentres dormía, e con eles a ilusión, fora chovía. Quería comezar con un pequeno poema que se titula Quédate libre, e di así: o teu corpo é un bimbio mecido polo vento, lixeiro e sensual baixo a lúa de luz engalanada, retoño de fieito en espiral dourada, da túa pequena morte quero ata o último alento. Apuro con avidez do teu envigo volcánico e fecundo, o elixir que me alimenta e me dá vida. Debuxo filigranas na túa pele espida e admiro a elipse dos teus senos rotundos. Quérote amante, libre e poderosa, sen cadeas que ciñan os teus pulsos. Quérote viva no teu vivir convulso, para cruzar contigo a noite tenebrosa. Sentimento, impaciencia, amor, dor, ausencia, palabras novas no meu vocabulario. Bebo sorbo a sorbo este novo silabario que recito e gozo como a unha doce penitencia. Hoxe é o Día da Muller, Traballadora, Día da Muller. Vou a ler dous poemas de corte ben distinto que teñen algo que ver con isto. Vou empezar polo máis duro, o máis difícil, que é un poema que é o elemento central do poemario que percorre o mundo da sombra. Ese poemario titulase Bater de sombras. Hai unha parte que é no corazón das terras, é o poema central desa parte central, é o Tigre Vermello, que, bueno, fai referencia a esa utilización da muller con alguna complicidade a veces, no negocio non xa do porno, sino do sadomasoquismo, de todo este universo tan duro, ofrecendo incluso modelos de comportamento a tipos que a mellor non o saben leer. Entón empezo por ese poema, O Tigre Vermello. O camiño brillante nos extremos da noite conducía entre o asombro ata os corpos espidos e expostos ao sol. Ofrecidas e exhaustas, elas bailaban a maldita danza das cruces. Do fío de sangue penduraba un último suspiro, sexo de labios tristes, tigre silencioso vermello manipulando a humillación e a entrega, aire de lóstregos, corredor de titáns e de lume, todo o deserto para sufrir, todos os dentes gravitando na coroa do espasmo. Que atracción te mantiña hipnotizado ali? Era quizáis o bafexo das vaxinas, os ventres afogados, a dor prendida na madeira da carne. O tigre vermello tecía unha arañeira de nervios na que estender a morte. Sorría na súa perfección de aceiro, na crueldade intacta, argumentando co seu silencio, o silencio das vaguas. A crispación das mans traspasadas de rayos, as coxas e os peitos feridos polo punzón dun berro. Solitario e audaz, o tigre movíase nas sombras. Nunca tive o teu ser que transparece, eras fume fantasmal. Vamos polo cuarto. Es un camiño longo de collos duros, mas vexo horizonte.
Quinto, perfume ou alballeira após a chuva. Nunca houve sequedón. Seis, digo os números porque tamén cando vedes un libro que está con haikus tamén ten os números en romanos, como eso é o que indica cando non entendedes. Lí o teu libro de amor perfeito e limpo, gromo da carballeira. 7. Cando lí o teu libro de amor perfeito, tirara o corazón. Na reunión dos hemisferios, no torto corazón, agoire tempestades. A agua brava das miñas fontes remexe os piares profundos da tua psique. Sou o que temes, sou o que non queres ver. Sou tan real que me podes saborear. En cuanto me paseas con tono pasivo nas marxes da tua mente. Os meus dedos, veloces lápis, transcremen melodías monocordes con delicado equilibrio. Un páxaro cansado borboroteia os efémeros pensamientos de felicidade. Os meus brazos se estican a futuros irregulares, fractais fracturados, borboroteando con delicado equilibrio monocorde. Un poema que dediquei ás miñas compañeiras, as caixeiras, miñas compas. Especialmente quero recitar hoxe este poema, que é un poema considero reivindicativo, tan reivindicativo que de feito colguei no tabuleiro sindical da empresa. Ben, a primeira parte, como non sodes do gremio, tendes esa boa sorte de non ser do gremio, fala dun pi, solamente hai unha compañeira aquí que si é do gremio sabe que iso é, non? Pi, é o que nós sentimos a cada momento cando pasamos os artículos na caixa, e para nós é o ritmo que levamos de cobro, non? O poema titúlase docemente pi, a que vos recorda? Somos moitas as que a diario dicimos 69,69 céntimos, por dicir algunha cifra, polo menos que sexa erótica. Nese instante somos as raíñas, e así é como nos sentimos. Son unha goma de mascar na túa boca, e docemente así é como nos explotan. Son poemas libres, non son haikus, nin teñen unha forma poética determinada, pero os temas sí que son bastante variopintos. O primeiro día así. Novela cíngara, atisba da plata. Zulo, espectáculo, ida a estima, sobre canto de fume, sobre lámpada de odio, oprobos e balas. Besos ocultos, encantados de galas, regalados de farsas, atentos ao hurto. Notas, porres ramos, ornamento e glorias, sobre lamento. Segundo día así. Non hai nada especial en arar o dourado deserto. Non hai nada especial en dourar o arado sedento da terra e o seu froito. Boas noites. Escollín como hoxe é o Día da Muller, pois por iso escollín este poema de Benedetti. Se Deus fose unha muller, e se Deus fose unha muller, pregunta Juan sen embutarse. Vaites, se Deus fose unha muller, é posible que agnósticos e ateos non dixésemos non coa cabeza e dixésemos sí coas entrañas. Tal vez achegaríamos a súa divina nudez para bicar os seus pés non de bronce, a súa pube non de pedra, os seus peitos non de mármore, os seus beizos non de sexo. Se Deus fose muller, abrazaríamola para arrancala do seu afastamento, e non habería que xurar ata que a morte nos separe, xa que sería inmortal por antonomasia, e en vez de transmitirnos sida ou pánico, contagiaríanos a súa inmortalidade. Se Deus fose muller, non se instalaría afastada do reino dos ceos, senón que agardaríamos na entrada do inferno,
cos seus brazos non pechados, a súa rosa non de plástico, e o seu amor non de anxos. Ai, Deus, Deus, se ata sempre e dende sempre foses unha muller, que lindo escándalo sería, que venturosa, espléndida, imposible, prodigiosa blasfemia. Un poema propio dedicado ao Día da Muller. Na Avenida 146, onde o estramanio crece entre tallos e chanzos de vapor de soidade, o saumerio das lareiras conduce un entroido de camisas sen ollal, nas lapelas, de libros entre 14 e 48 páxinas, libros que son fibelas con ISBN de 25 de marzo, 9º e 10º andar, libros fuxitivos de W, fuxitivos de padróns de cicatrices nas faixas de cúpulas, de pedra, de historia. Na Avenida 146, onde os rueiros sementan prólogos e epílogos da canción sen letra, tuiteanse birros anónimos sin emisario e as receitas dun par de zapatos anoréxicos, fugitivos de rúbricas, de pedra e de historia. É um prazer voltar aqui de novo, passar por alguns meses em terreno. Não tenho nada que esconder, ainda estou a recuperar uma situação bastante difícil, mas presumo que conseguirei atingir a voz que tinha, pelo menos, há coisa de 2 anos. Não quero elogiar mesmo, não gosto muito de dizer isso, mas digo, o esforço que as duas irmãs, Rosa Negra e Martínez, têm tido, e com a participação última do nosso amigo Alexandre Insua, que não obstante em tempos colaborar aqui com o Chico Poeta, que também se associou na organização destes eventos, e também falo já das revistas que estão o Elipse, o 1 e o número 2. Também é verdade, e não há que esquecer, o livro, a coletânea da laica portuguesa, que foi na altura construído, na altura com a Rosa Negra e a Martínez, e que teve o seu impacto. Ali embaixo, do lado esquerdo da margem do Minho, também foi lançado, para falar mais do Porto, e pronto, talvez em Ourense e nos lados, portanto, é um trabalho que terem feito ao longo disto, com a aproximação, digamos, da língua galesa e portuguesa, se bem que, como já se sabe, a língua portuguesa deriva da língua galesa, embora haja conflitos com a parte interior da península, na parte espanhola e tudo mais, mas pronto, as pessoas fazem o seu esforço, e enquanto vivem historicamente, eu consegui fazer qualquer coisa, e nesse aspecto dou todo o meu apoio, e sempre que puder, isto é, se for aceito e se me convidarem, naturalmente que, dentro do possível, são 150 km também há muita malta daqui que vai lá embaixo, e portanto, estamos na nossa terra. Na sombra do café, essas mãos negras, sujas, por tão pouco terrado, toda a terra cálida, negras, também do vazio, esperanças de ti, café bebido, sob folhas algas, brancas, albas da nada. Como hoxe é o Día da Muller, das mulleres traballadoras, pois tiña que ler un poema, Mulleres entre poesía e luita, e vou ler un poema que fala sobre a muller. Un día negro e cíclico sinalou o principio do inferno, o efecto dominó, a inercia gravitacional, a velocidade infinitesimal que remata nunha eclipse esferoidal, nunha morte en vida, nunha injustiza ofensiva. A forza bruta domina, con puño e con ferro, fere coa palabra oxidada, agresiva, violenta, pérfida e silente, escacha a humanidade cun día negro de pesadelos como a unha noite infinda. Só un abismo que abrangue o espazo como a un burato espiral destructivo que engole o ser que xa non loita, resignado, e o medo colleita vidas e poda esperanzas, consume seco, desterra evas,
números en páxinas soterrados nunha sociedade que nunca aprende. Esperemos que algún día aprenda. Somos unha muller que fica irresoluta a carón do negro pano nun entreacto, onde burcas psicolóxicos penduran bolboretas mortas, apegadas nas lámpadas dos afumados teitos dun antonte. Parece improbável que atope unha saída, seica vivo ou non vivo, mas permanezo paralizada, como os paxaros fusionados nos paus da luz, naqueles postes que circundan as estradas vellas. Arredor do meu embigo coido que gabean todos os contos e crean labirintos, valados imposíveis.